O temporal provocou ata agora 300 incidencias, accidentes de tráfico e problemas cos transportes. Unha muller quedou ferida esta tarde ao caerlle unha árbore sobre o coche mentres circulaba por Caldas. A A52 está cortada na Cañiza sentido Vigo pola caída doutra árbore e 13 km da A6 permanecen tamén interrompidos, cortados en Baralla, e o tren entre Ribadeo e Ferrol está cancelado. Os aeroportos tamén rexistran hoxe incidencias. Hai 3 ríos en alerta vermella por risco de rebordamento en Tui, Ribadavia e A Peroxa, e unha decena de puntos en Ourense, Pontevedra e A Coruña están en nivel laranxa. O terreo non pode xestionar tanta auga como a caeu nos últimos días. Un noiro desprendeuse e sepultou unha casa en Moaña, deixando un ferido. O BNG pon en dúbida a lexitimidade do Tribunal Constitucional. Foi durante a intervención de Ana Pontón no Parlamento. Alfonso Rueda cree que esa afirmación demostra o autoritarismo e populismo do Bloque. Boas noites. O temporal Nils deixa un ronsel de incidencias en todo o país nunha tarde de pesadelo. A chuvia, o vento e tamén o mar son protagonistas dos avisos activos e o 112 atendeu máis de 300 saídas no que vai de día. Arestora, os problemas concéntranse na nosa rede viaria con cortes nas principais vías de conexión ca Meseta. A caída dunha árbore obrigou a cortar os 2 carrís sentido Vigo da A52 á altura da Cañiza. E na A6, o desprendemento do material de impermeabilización dun túnel corta un carril á altura de Baralla. A restrición afecta a autovía en sentido a Coruña. Está habilitado o desvío pola Nacional entre o Cereixal e a Mocha. Problemas tamén nos aeroportos. Houbo que suspender e desviar varios voos tanto en Vigo como na Coruña. Un avión procedente de Barcelona non puido aterrar en Peinador e tomou rumbo a Santiago, e outro procedente de Madrid acabou volvendo a orixe. Tamén regresou a Madrid outro avión que ia aterrar en Albedro e houbo que desviar da Coruña a Santiago un voo que viña de Gatwick. O servizo ferroviario de ancho métrico entre Ferrol e Oviedo tamén se veu afectado. Renfe suprimiu o servizo entre Ribadeo e Ferrol polos fortes ventos e polo historial de incidentes sobre esta liña. Tamén o servizo de tren de proximidade entre Ferrol, San Sadurniño e Ortigueira permanece sen actividade. Na provincia de Ourense segue aumentando o caudal dos ríos do Miño e do Ave ao seu paso por Ribadavia, onde esta tarde en pouco tempo volveu subir o nivel e de novo está en alerta. A auga ameaza con chegar aos garaxes de algúns veciños. Patricia. Sí, a peor parte das intensas chuvias que deixa esta borrasca Nils están a sufrindo aquí en Ribadavia, donde esta tarde o nivel do Avia subiu con moitísima rapidez e sigue subindo ata situarse por riba dos 4 metros e, polo tanto, en nivel vermello de alerta por risco extremo de inundacións. O peor lévano na zona que comunica o regato do Maquiáns co Avia, en esta zona donde estamos, na Veronza, donde o río segue subindo rapidamente, obrigou a cortar esta estrada e vemos como ademais hasta ahora continúa subindo. Non son os únicos lugares con problemas, vixíase tamén o Miño, o seu paso pola cidade de Ourense, que está en alerta laranxa, tamén na Peroxa en alerta vermella. Nos dous casos supera os 7 metros de altura e río abaixo. Os maiores problemas están en Salvaterra, a piques de Acadar, o Miño 10 metros de altura, e tamén en Tui. É a desembocadura do Avia no Miño, un dos puntos en aviso vermello por risco de desbordamento. Onte a noite hubo que cortar a carretera da Foz en plan preventivo porque se chegou a cada nivel roxo. Unha situación que levou o Concello de Ribadavia a activar o plan de inundacións como fixera xa o de Xinzo. Minimizar o impacto temporal que poidamos poñer en marcha, dende limpeza de sumidoiros, aseguramento de zonas que poidan ser perigosas. Só en 10 días recolleuse máis do 70% da auga habitual para todo un mes de febreiro na conca do Miño-Sil, chuvia que se uniu ao desxeo e que sitúa os caudais dos ríos entre el doble y el triple de lo habitual para la época del año. Ahora estamos en plena crecida. Os niveis máximos variarán dependendo das zonas. En el eje del Miño pues esperamos para el jueves por la mañana. Así a todo non agardan grandes variacións. O Miño hoxe por Ourense superaba os 2.000 metros cúbicos por segundo, pero en 2019 chegara aos 3.500. Esperamos que se mantengan estos niveles con las lluvias de hoy y las del viernes, pues prácticamente hasta el sábado, que bueno, se esté entre los 2.000 y 2.500 metros cúbicos por segundo, y ya el sábado el descenso pues sea ya más generalizado. Descenso que alivará tamén a situación dos encoros, que medraron en tan só un par de semanas un 27%, acadando os 88 puntos.
A Borras Caniles deixa acumulacións de auga de arredor dos 50 litros en Entrimo e Forcarei e por riba dos 40 en Avión, en Lousame ou en Cuntis. No interior de Pontevedra levan moitos días seguidos de chuvia. Son xa moitas semanas baixo paraugas e coa ollada posta no caudal dos ríos. Hai 20 anos que non pasaba con tantas inundacións. Sí. Ahora a chova fuerte, continua, non temos un descansiño de sol, a verdad. Vixiantes da situación do río porque vai moi cebado. A chuvia non dá tregua. Sigue chovendo. Que llevamos a facer? Aquí nada, aquí ainda non afogamos para ahora. Eu nunca vi tanta agua na miña vida. O Umia volveu desbordar e houbo que cortar estradas secundarias en Ribadumia e Vilanova. Sí que pode chegar a cubrir o vehículo e levar pois un susto de ao mellor quedar tirado no medio da auga, claro. E por segunda vez houbo que rescatar os hóspedes deste hostal. Porque non podían salir, claro, o nivel de agua aquí era moi elevado, estábamos falando de casi 30 centímetros de agua nesta esplanada e no acceso nesta zona, porque é unha zona baixa, entra agua polo río. No interior da provincia de Pontevedra van de aviso en aviso. Sabemos que esta marzo ainda vai haber este tempo todavía, así que xa despois poderemos celebralo como unha victoria. Un home sufriu feridas leves ao desprenderse un talude sobre unha casa en rehabilitación en Moaña. O incidente obrigou a cortar un dos carrís da autovía do Morrazo. Un estrondo contra as 11 da mañá sorprendeu os veciños do lugar de Xalde da Riba na parroquia moañesa de San Martiño. Acababa de caer parte do talude que bordea a autovía do Morrazo, 20 metros de ladeira que sepultaron unha casa en rehabilitación. Baixei a coller unha cousa abaixo, cando din a volta a mitad do camiño xa había quedado todo. El quedoulle un pé atrapado, gracias a Dios, porque a casa non existe, xa. Fala dun xubilado de 63 anos que o axudaba coa obra e que rompeu unha perna. Todo apunta que estamos ante outra consecuencia do temporal. Parece ser que a causa deste desprendemento desta capa vexetal ben producida polas fortes e intensas choivas que están a azotar a nosa comunidade autónoma de hai non días e non semanas. Lucas herdou a casa do seu avó que sempre desconfiou de que puidese pasar algo así. Aquí hai moitas minas de auga e o meu abuelo desto tiña medo dende que se fixo a vía rápida. Sempre he dicho que se fixeron malas canalizacións de auga de esta zona. Lle deu a razón o tempo. Lamenta a desaparición de 4 dos seus gatos e dunha cadela presumiblemente sepultados. O desprendemento obrigou a cortar un dos carrís da autovía en sentido Rande. E tamén as chuvias están detrás do corte de tráfico da AG57 polo desprendemento de terra que caeu sobre a calzada á altura de Vincios. Esta mañá, os técnicos avaliaban os desperfectos e as posibles solucións para poder garantir a seguridade dos condutores. A autoestrada que une Vigo e Baiona, é dicir, a AG57, a altura de Vincios, seguirá cortada polo menos unha semana, así o decidiron os técnicos que este mércores avaliaban as posibles solucións para garantir a seguridade deste tramo. Vamos a valorar con un técnico especialista la solución para remover, sanear el material que ha caído y sostener lo que queda pendiente para que no haya problemas con respecto a la seguridad del tráfico, que es lo que nos preocupa en primera instancia. As intensas chuvias están detrás destes desprendementos de terra incapaz xa de filtrar tanta auga. En Caldas de Reis, na parroquia de Clemente, unha xove e única ocupante deste vehículo resultou ferida leve tras caerlle enriba esta árbore de 3 toneladas que esmagou por completo o seu coche. Tamén as intensas chuvias poderían estar detrás deste aparatoso accidente na AP9, á altura de Ordes. O coche acabou emborcado e ocupando parte dos 2 carrís. Os seus ocupantes non resultaron feridos. Pero tamén o vento está sendo protagonista nas últimas horas. No centro de Pontevedra, os bombeiros e a policía local tiveron que actuar en varios edificios. Neste, por exemplo, de Pintor Laxeiro, houbo que cortar o tráfico para poder retirar o caleiro que se desprendeu da cuberta. Na rúa Eduardo Pondal estiveron case 2 horas polo desprendemento de varias uralitas que caeron á vía pública. Múltiples incidencias provocadas por esta nova borrasca. A situación continúa a ser complicada no mar polas ondas e polo vento. No litoral da provincia da Coruña hai aviso vermello desde as 9 da noite. Aí en Malpica mesmo marchou a luz, Demetrio.
E así sigue completamente a escuras aquí en Malpica dende as 7 da tarde, apenas uns segundos ás 8 máis ou menos, pero só foi un espellismo porque agora mesmo, como decíamos, continúa completamente a escuras toda a vila de Malpica. Unha situación, consecuencias desta borrasca Nils que está deixando a viso vermello na costa na Coruña, entre a Costa da Morte e a Estaca de Bares, onde xa se acadaron máis de 8 metros de altura das ondas. E refachos de vento fortísimos, agora mesmo xa se nota tamén que sopra con intensidade, refachos aquí en Malpica que superaron os 125 km por hora ou os 135 km en Vimianzo. Unha situación que aínda se vai complicar máis na próxima madrugada. Lugares como a Coruña tamén precintaron o acceso ás praias e aos parques para evitar complicacións. Con alertas activadas, as recomendacións son non achegarse á costa e evitar calquera actividade marítima. Na cidade da Coruña, coas praias pechadas, un surfista adentrouse na auga, un acto de protesta coincidindo cunha concentración deste colectivo molesto por non poder practicar o seu deporte cando hai alertas. Condiciones que no se están estudiando a la hora de crear alarmas. Entonces ese es un problema para nosotros. É un deporte que precisamente se fai en golas, sin golas non se fai surf. Ten escolas de surf que se ven afectadas, obviamente, por este regulamento. Reclaman a modificación do protocolo autonómico e a actual ordenanza municipal de Praias da Coruña. E de feito, coas continuas alertas vermellas que temos agora mesmo, estáse producindo unha restricción total do deporte, dos movimentos que está afectando a xente. E segundo tamén, para a modificación do protocolo autonómico da Xunta de Galicia. Xa en terra, na Coruña, os refachos de vento provocaron o desprendemento duns cartéis informativos na terceira rolda, obrigando a pechar o tráfico en dirección saída da cidade entre a rotonda do Pavo Real e Marineda. Tamén en Cataluña está activado o aviso vermello por vento. Protección Civil enviou á cidadanía un exalert pedindo que se eviten os desplazamentos entre esta medianoite e as 8 da tarde de mañá. Recomenda o teletraballo e suspende a actividade educativa, deportiva e sanitaria que non sexa urxente. Seguimos moi pendentes do temporal, imos tamén con outros asuntos deste mércores. No Parlamento, o BNG puxo en dúbida esta mañá a legitimidade do Tribunal Constitucional, algo que o presidente da Xunta criticou con dureza. Alfonso Rueda tamén advirtiu aos socialistas do camiño electoral que poden seguir se continúan apoiando a Pedro Sánchez. Xesús. O último moicano do sanchismo é a expresión que utilizou Alfonso Rueda para referirse a Gómez Besteiro polo seu continuo apoio ás políticas de Pedro Sánchez. Porén, para o líder socialista, a Xunta emprega sempre o comodín de Sánchez para non dar explicacións. Nesta mesma sesión de control, o BNG cuestionou a legitimidade do Tribunal Constitucional para tomar decisións sobre asuntos que lle afectan a Galicia. Rueda acusounos de totalitarios. O Tribunal Constitucional admitiu un recurso do Goberno Central e suspendeu a repotenciación eólica en Galicia. Para o BNG é un feito inadmisible e un ataque ao noso autogoberno. Fagamos unha proposta neste Parlamento para que o Tribunal Constitucional quite as súas mans do autogoberno galego. Rueda lamenta que o BNG plantexe abolir o máis alto tribunal cando non lle gustan as súas sentenzas. Abolir o Tribunal Constitucional porque non nos gustan as súas sentencias. Este é o totalitarismo, populismo, este é o bloque en estado puro. Rueda pediulles tamén aos socialistas galegos que tomen nota das consecuencias electorais de seguir as directrices de Ferraz. Para Besteiro, Sánchez converteuse nunha excusa para o goberno galego. Non sei que vai facer vostede cando non este Pedro Sánchez. Estou convencido, hasta incluso capaz de votarlle para que se manteña Pedro Sánchez. Non, eu non vou a votar a Pedro Sánchez en ningún caso. Hai moitos socialistas que van votar en blanco. Pero non, eu vou votar en contra. O Tribunal de Contas da Unión Europea advirte da falta de control antifraude cos fondos europeos de recuperación en España. O Tribunal alerta da ausencia dun control activo da Intervención Xeral da Administración do Estado dependente de Facenda sobre a aplicación das medidas antifraude á hora de executar os fondos. Tamén denuncia que non controla todas as contratacións públicas con fondos comunitarios. Pedro Sánchez compareceu no Congreso para informar dos accidentes de Adamuz e Gélida e abordar a crise ferroviaria no país. Mentres o presidente do Goberno defendeu que estamos ante un sistema seguro, o líder da oposición, Núñez Feijóo, acusouno de xogar a ruleta rusa ca seguridade dos viaxeiros. Pedro Sánchez e Alberto Núñez Feijóo protagonizaron un cara a cara na Cámara Baixa á conta dos accidentes e a crise ferroviaria. O presidente do Goberno defende que o sistema ferroviario español é seguro e incluso un dos mellores do mundo. Desde as filas populares, Feijóo fala dun accidente evitable e asegura que o Executivo pagará sentando no banco dos acusados.
Han jugado a la ruleta rusa con nuestra seguridad. Este era un accidente evitable, no una catástrofe imprevisible, y a lo que deberían haber venido es a pedir perdón y asumir las consecuencias. El sistema ferroviario español no es perfecto, eso es evidente, tiene carencias significativas, pero es seguro. Nuestro sistema es uno de los mejores del mundo. Encargue a sus abogados que lo vayan mirando todo, que les va a hacer falta. Su gobierno se sentará en el banquillo también por esto. Nos accidentes da Damuza e Lleida faleceron 47 persoas. Desde entón sucederonse diversos incidentes cos trens e unha folga de maquinistas. Unha crise ferroviaria que aínda colea tamén aquí en Galicia. Entre o xoves e o domingo da semana pasada, ata 46 servizos ferroviarios canceláronse en Galicia por causas meteorolóxicas. A Xunta criticou no Parlamento a falta de información e de planificación por parte de Renfe e do Ministerio de Transportes, xa que, segundo din, non ofreceron alternativa aos usuarios. Considera que estamos ante un novo agravio á nosa comunidade. En Andalucía, despois do accidente, se estableceron hasta 10 plans alternativos para garantizar a mobilidade. En Cataluña, cada día que ten un problema rodalíes, ao momento teñen unha flota de autobuses. Pero en Galicia non. Por qué? Porque Galicia é de segunda para o goberno de Sánchez e para os socios caladiños de terceira. Todo isto nunha nova xornada de cancelacións e atrasos nos trens pola folga que manteñen os sindicatos minoritarios para pedir máis seguridade nas vías. Víronse afectadas conexións entre A Coruña, Vigo e Ourense. Renfe está enviando mensaxes aos afectados e tamén ofrece cambios e anulacións gratuitas. Os usuarios botan en falta máis alternativas de transporte á mesma hora por estrada. Que cancelaron el tren, me enteré 10 minutos antes de tener que coger el tren, entonces me quedé así tirado. O que están loitando por a seguridade nosa, que é o principal, non? Entón, pois é cousa que hai que entendelo. Non sabes se vas a chegar unha hora, e outra como outro día tamén, para ir para Coruña, que íbamos a Coruña, botamos aquí a hora e media ou máis. Yo entiendo el derecho a huelga, pero no nos han dado ni información, ni servicios mínimos, ni absolutamente nada. Y no sé quién cubre todos estos gastos. Mi madre ha venido desde Santiago a buscarme, ida y vuelta. Un problema agravado na provincia da Coruña, onde hoxe comezou a folga indefinida dos autobuses que se mantén sostida pola CIGA e sen apoio de Comisións Obreiras e UGT. Houbo problemas cos servizos mínimos en Santiago, A Coruña e Ferrol, onde non se cumpriron na súa totalidade. Patronal e sindicatos están chamados a unha nova xuntanza este xoves ca mediación do Consello Galego de Relacións Laborais para intentar buscar unha solución de consenso. 500 tractores colapsaron hoxe o centro de Madrid, entre eles agricultores e gandeiros galegos. Protestan polo acordo que a Unión Europea asinou co Mercosur. Consideran que é o principio da fin destes sectores. Tamén están en contra da nova política agraria común pros próximos anos debido aos recortes. Os profesores interinos e substitutos galegos non terán que volver presentarse ás oposicións para manter o seu posto nas listas. É un dos cambios que pactaron hoxe a Xunta e a maioría dos sindicatos de educación. O outro, a partir do ano que ven, deixarán de ser escravos do teléfono porque as prazas elixiránse nunha aplicación. Unha aplicación informática, onde llevamos a dar un tempo suficiente, estimamos que alrededor de 24 horas, desde que saquemos as plazas que se van a poder ofertar ou coller en cada convocatoria hasta que teñan eles tempo para decidir. Todo eso é bo para o sistema educativo e é bo para os profesionais. Do exterior, Benjamin Netanyahu reuniuse hoxe con Donald Trump. Volveron falar de Irán. O presidente estadounidense insistiu en que segue preferindo unha solución negociada para limitar o programa nuclear do réxime islámico. O goberno francés confirmou a morte dun terceiro bebé que consumira leite retirado do mercado por sospeitas de que estaba contaminado por unha toxina. As autoridades sanitarias non poden confirmar aínda a relación directa que sí que están investigando. En España hai 8 nenos hospitalizados tras consumir ese leite de fórmula. En toda Europa son xa uns 60 casos. O goberno francés, como dicíamos, esta non é a información que lles queríamos ofrecer, avanzamos, comentamos tamén a información máis cercana, referida a un narco somerxible que buscan na ría da Arousa. Os investigadores sospeitan que xa descargara a droga cando foi notificada ese naufraxio do bateiro que se afundiu no Grove e que lle levaba combustible en víveres para a viaxe de volta.
Un bateeiro sen os papéis en regra fúndese no Grove. Rescatan os tripulantes dous rianxeiros sen experiencia en navegación e un estranxeiro. As súas confusas declaracións espertan as alarmas. Va sacando misillón ou alguna cousa, nos dicen no, que somos un barco de Rianxo que salimos a pruebas, a probar os motores. A mí me parece un pouquiño extraño desde Rianxo vir a parar ao Grove a facer pruebas pola tarde e con esta mala mar. As sospeitas aumentan coa carga do bateeiro. Bidóns de combustible, de 1.200 litros cada un de combustible. En total, 12.000 litros de gasóleo, tamén balsas salvavidas, traxes de supervivencia, cartóns de tabaco, víveres. Cheira a combustible, si, cheira un pouquiño raro. Os investigadores sospeitan que o bateeiro ia abastecer un narco submersible para a viaxe de volta tras descargar un alixo de droga. Os lanchas son de gasolina, que non son de gasoil, os que son de gasoil son os narcos submarinos ou barcos. Frustrado o abastecemento, o narcosubmersible podería permanecer aínda agochado na ría. O dispositivo está dirixido pola Garda Civil de Pontevedra, pero nel participan todos os corpos das forzas de seguridade relacionados con narcotráfico. O xuíz deixa en liberdade con medidas cautelares os 3 detidos en Teo nunha operación relacionada ca compra-venda de coches. Están acusados de furto continuado, falsidade documental e calquera outro delito que derive dunha investigación que segue declarada secreta. Cambiamos de asunto, van coñecer agora a Celso e Juan Carlos, dous extraballadores da hostalería que se meteron a San Cristáns para ter mellores condicións laborais. Seguen servindo, pero agora os sacerdotes e os fiéis da Catedral de Ourense. O primeiro sería abrir a porta de cara ao público, botar un vistazo que estea todo en orden, preparar as vestiduras para a Eucaristía, o cáliz e todo eso, os libros. Na Catedral de Ourense hai 3 misas diarias e o traballo dos sacristáns é esencial. Mi labor aquí fundamentalmente pues, es atender a los sacerdotes, ponemos las vestiduras, el material litúrgico básicamente, y se celebra la misa. Algunos sacerdotes íbamos mayores despistamos, entonces, mire que lle falta esto, outra cousa, e le van nos indicando todas estas cuestións, é moi ben. Juan Carlos leva 9 anos de sacristán aquí, ten 5 fillos e traballaba na hostalaría, que foi o que estudou, pero a conciliación era complicada. Era camarero, cocinero, pastelero, el sueldo que se cobra sí es mucho mayor, pero tamén non tenía tiempo para ver a la familia. Axúdalle dende hai un mes outro excamarero, Celso, que cubriu a xubilación do anterior sacristán. Contrato normal, como pode ser nunha empresa, cas túas horas, cos teu salario, coas túas vacacións, e nada, moi contento. Coinciden en sinalar que do pouco que non lles gusta do seu traballo é o frío e o que máis? El trato con la gente, que tamén lo tenía antes, con el tema de la hostelería. Galicia perdeu un dos seus empresarios máis insignes. Morreu con 100 anos de idade Severino Escurís Batalla. Podemos velo nestas imaxes de hai uns meses recollendo a medalla de Anfaco Cecopesca en recoñecemento á súa traxectoria profesional e á súa contribución ao desenvolvemento do sector mar-industria. Comezar a traballar moi novo na empresa familiar e foise convertendo nunha figura clave do mundo da conserva e da economía da Pobra do Caramiñal e do país. ¿De onde ven ese país? Hoy viene de muchos sitios, Achégase San Valentín, o Día dos Namorados, e hai quen pensou en ofrecer alternativas para celebralo non ca parella, senón ca exparella. É o caso de dous zoolóxicos nos Estados Unidos. O de Maryland, en Baltimore, ofrece a posibilidade de, por un módico prezo de $5, poñerlle o nome do teu ex ou da túa ex a unha montaña de esterco, os excrementos dos animais do zoo, que conste que a recadación é para causas benéficas. O mesmo que no de San Antonio, cunha variante. O que podes personalizar non é unha bosta, senón unha cascuda ou unha rata. E despois mandan o vídeo dun animal dando conta deses manxares. En fin, para non manchar con ese sabor de boca, miren que foto máis fermosa dunha aurora boreal con forma de corazón captada en Noruega. Feliz noite, románticos e románticas. Ata mañá.